con Bus lastrado por las lesións, con apenas 6 xogadores, estivo a piques de gañar e onte o Fuenlabrada. A 8 segundos do final tiña vitoria na man, gañaba por un punto, pero na última posesión vexan Carlos Cabezas puido con Corbacho e deulle a vitoria o cadro malideño por só un punto, 75-76. En líneas generales bastante contento, porque en las condiciones que afrontábamos el partido, creo que hemos peleado hasta el final, hemos tenido opciones claras de victoria, pero bueno, pues el partido se ha caído del lado de Fuenlabrada y poco que decir. A tarde comezou coa constatación dun éxito, do éxito da camisola retro de Tonecho. E a seguir tocou un reto, enfrontar a Fuenlabrada sen Oriol e Scott e con Púmprela mancado nas costas. Así o encontramos no quecemento. No partido Moncho pedíalle que tirase, pero el non daba. Estaba desfeito, como equipo. Con todo Río Natura tivo o triunfo na man. Comezou mal, impreciso, pero encontrou apoio nunha afección maravillosa e da man da súa defensa de Corbacho comezou a millorar. O Caroneiro acumula un ano metendo polo menos unha tripla en cada partido. Esta xornada enchufou 7. A Corbacho engadan a Peterson. Na súa estrea no Sar gustou e deixou 20 puntos. Mesturen e darán cun equipo competitivo e cun final taquicárdico. Certo é que Fuenlabrada tivo sorte, como cando Vargas acudiu a bancada cunha tripla impensable. Pero o caso é que cando quedaban 18 segundos e cun abaixo, os galegos tiveron posesión para gañar. Rafa Luz puxo a directa e sacou falta e dous tiros libres. O tapón de Vargas, protestado, foi legal. Rafa anotou e puxo o 75-74, pero con 8 segundos por xogar. Dabondo para que Fuenlabrada argallase unha xogada letal. Cabezas citou a Corbacho e cun reverso eléctrico volteou o marcador. Derrota no Sar, orgullo e impotencia. Unha invitación a pensar que o da permanencia é capítulo sen pechar.